O meu nome completo é José Ángel Campos Vila e conóceme todo o mundo por Vila. Vamos a ver, teño dúas fillas, estou casado con Mari Carmen Rodríguez Giraldez, tuvemos dúas fillas, Trini e Estela, Trini tuvo 2 fillos, é dicir, que teño 2 netos, Iago e David, e Estela tuvo 2 fillos tamén, unha filla e un fillo, e agora teño unha birneta preciosa. Empecé a traballar en Porriño, nos talleres de carrocerías de camións, hasta os 24 anos. Aos 24 anos, pois, xa me establecín pola miña conta. Abrín un primer taller en Salvatierra, e botei ali 10 anos, non me gustou como iba o negocio, vendino e fun a traballar para Tui, montei un taller en Tui, donde me jubilei. Home, eu vivín durante 10 anos a conta dese taller, pero eu quería máis. Eu quería facer, non digo fortuna, pero, mellorar as cualidades de vida, emprender unha vida, facer unha casa e todas esas cousas. En Salvaterra non conseguía. E fomos para Tui, aí foi un paso, o mellor paso que dei na miña vida. De feito, permitiu-me aos 55 anos colgar as botas. Unha vez que me jubilei, non, é dicir, que me autojubilei, porque aos 55 anos na nosa profesión non te jubilan, fixen varias cousas, entre elas tuve na Comunidade de Montes, non sei, 3 legislaturas, me parece, de 12 ou 13 anos. Nestes medios estuve tamén actuando no coro de aquí de Entienza, pero por motivos de garganta, empecé a ter pólipos na garganta e tuve que abandonar. Despois dixo, eu teño que fazer algo máis, porque parado non podo estar. E foi cando montaron a banda de gaitas e tambores en Caldelas, fun para ali e ali estou. E ali, claro, o tema de recuperación ali son o manitas da banda, son o que lle reparo os tambores, panderetas, etc. Fajolle todas esas cousas e divirto-me con iso. De feito, incluso fixen un tambor, construían un tambor propio para min. Teño 2 tambores, un oficial co que toco e outro xa, digamos, un tambor máis técnico, máis profesional. A edad, cando se montou a Turonia, puxose de xóvenes de 14 ou 15 anos, me parece, a 30. Eu xa tiña 31. Quen si foi da asociación foi a miña muller, porque xa 5 anos máis xoven, entón si entrou na asociación. Pero eu colaboraba con eles, nas rondallas de Reyes, no que podía. A mí sempre me interesou todo o que se facía na parroquia participar no máximo posible. Na traída de aguas, pois o logro máis importante foi a última legislatura que tuve, que conseguín, despois de 30 anos, darlle presión de agua ao meu barrio. Pero xa digo, pola traída de aguas luchei moito, moito, porque é un ben vital. De feito, agora temos unha traída de aguas no mellorciño do municipio, mellor incluso que a Farrapada, porque temos unha calidade de agua especial. Según os analistas, dice que é unha das mellores aguas de Galicia. A experiencia da Comunidade de Montes, en primeiro lugar, o que máis contento ou agradezco á Comunidade de Montes foi que conocín a parroquia. Porque eu aquí, e a parroquia me conoceu a min, obviamente, porque eu aquí só viña a dormir. Eu salía ás 8 da mañá da casa, entraba ás 10, 11 da noite, todos os días. E, polo tanto, nin me miraban, nin eu os miraba aos veciños tampouco. Unha vez que entrei aí, pois, conocín a parroquia, barrio por barrio, porta por porta, e do que máis contento estou. Unha das cousas das que estou super orgulloso e que fun o promotor xunto cos demais, obviamente, foi o facer o Parque dos Bichos de Faro. É unha obra que me emociona. Vamos ver, se non se houbera feito esa obra, hoxe os Bichos de Faro non existiría, porque hai 2 canteiras que o rodean. E principalmente unha, naquele entonces era unha canteira moi potente. E máis o propietario era moi ambicioso tamén. Entonces, hoxe non existiría os Bichos de Faro. Foi máis que nada para frenar esa destrucción. Sempre tuve esa invención de emprendedor, de facer cousas, e tamén me gusta facer cousas de ben social, neste caso para a parroquia, non? E, logo non se fixo só os Bichos de Faro, fixemos tamén máis pequeniño, máis reducido, pero era un entorno ali que estaba totalmente abandonado, a Fonte de Agüín. Restauramos eso, fixemos un montón de obras no propio monte, no campo de fútbol, eu que sei, moito, hasta na iglesia fixemos.
hai a fonte, chama a fonte do Corno do Boi, tamén a recuperamos, incluso aquel camiño que se abriu que estaba perdido totalmente, era unha escombrera, pois saneámoslo e limpiámoslo, aí xa casi nos pasamos a competencia municipal. Como eu era daqui da Ascensión, era o barrio que sufría os problemas das canteiras, porque as canteiras temos aquí no noso barrio, que de feito aquí detrás da miña casa hai unha, antes había dúas, agora hai unha sola, é o mesmo propietario. E entón dixo, bueno, hai que facer algo no barrio da Ascensión, porque eu son da Ascensión e ali non se está facendo nada. E o barrio da Ascensión é o que está sufrindo as consecuencias todas das canteiras, ruidos, polvos, explosións, temblores, etc. Entón decidiuse, pois, preparar a entorna da capilla. E fixose o que é o palco, e despois, a partir de aí, pois empezaron a fazer unhas que outras festas. Banda de gaitas a Insua de Caldela de Tui. Formo parte dela. Ainda estuvemos actuando este sábado en Guillarei. E según o que dice o público, fomos os mellores. Eu toco percusión, tambor e platos. A asociación que facíamos, a unidade que tiñamos no coro, que era moi boa, iso, pois, a amistades, viña xente tamén, non éramos todos de Entienza, había xente de Vigo, de Porriño, e creo que ainda siga vendo, facíamos amigos por todas partes, pasábamos ben. Creo que xa fixen todo o que posiblemente puden facer. Agora a miña meta está ir o mellor que poida na banda, tocando, e aguantar o máximo que o corpo aguante, a cabeza en especial. Cando Loli me chamou para este tema, me sorprendeu muitísimo, porque eu non me consideraba unha persona como para merecer semejante trato. Será porque fixen sempre todo o que fixen sin interés de ningún tipo, entón igual non lle dou o valor que ten. Non lle sei eu dar o valor do que eu propio fixen, nada máis. Pero todo o que fixen por a veciñanza, inclusive en algo en política tamén colaborei hai uns anos cando fora daquela, todo iso, pero sin interés de ningún tipo. Como te gustaría que te recordase a túa familia, as túas amizades e a túa veciñanza? Como que sempre fui unha persona honrada. Suficiente.